Rematadas as obras de reordenación levadas a cabo no entorno da Praza do Centenario e o novo auditorio, no que se creou unha gran superficie rectangular destinada a albergar unha área de xogos infantís, o goberno local vende sacar a licitación a construción dun parque para os máis cativos. Neste caso, a intención do goberno pasa por levar a cabo un proxecto deseñado con elementos diferentes ou situados no resto das zonas recreativas da cidade, para que os nenos teñan unha mellor oferta de áreas de ocio. Nos orzamentos que aprobamos ao chegar ao goberno, os orzamentos que entraron en vigor prácticamente co ano rematado, o ano 2025 rematado, prevíase unha partida orzamentaria de 213.000 euros para dar cobertura económica a que o Parque do Centenario se puidese facer pois nunha única tandada, vamos, todo dun tirón, porque efectivamente anteriormente estaba proxectado por fases. Creíamos que o xeito de traballar nunha zona ademais tan céntrica e que ten pois tanta demanda de nenos e nenas, pois era facelo nunha fase única. Polo tanto, esa aposta do goberno municipal por mellorar o que é a Praza do Centenario e por dar resposta pois a toda esa demanda que temos do público infantil e familiar vai ser xa unha realidade. Estamos en plazo de presentación de ofertas económicas e, como digo, pois se vai a facer un parque diferente a todos os que hai no municipio, con elementos novos, con elementos inclusivos, con algún elemento tamén para os máis pequenos, para os bebés. As empresas interesadas poden presentarse as súas ofertas a través do sistema de licitación electrónica da Xunta ata o vindeiro 13 de maio. A intención do Executivo é que a nova instalación entre en servizo antes de que remate o ano. Unha vez que se inicia a licitación, pois necesitamos que se sean presentadas as ofertas, abrir as ofertas, valorar as ofertas. Actualmente é raro que unha licitación deste tipo non conte con algunha oferta que teña baixa temeraria, polo tanto, eso normalmente o que fai é todavía ralentizar máis o que é o procedemento, porque, como sabedes, as baixas temerarias hai que informalas, hai que volver a pedir documentación e hai que volver a facer unha mesa. Aí seguramente se van a alongar os plazos, pero agardamos pois que antes de que remate o ano, desde logo, o parque infantil poida estar xa en pleno funcionamento para os rapaces do noso municipio. O investimento destinado a esta actuación ascende a preto dos 213.000 euros.